como sempre, estas campañas son moi positivas. A ver, houbo un montón de xente que participou, evidentemente está limitado a algún tipo de comercio que non, bueno, non ten produto para o Día do Pai, pero bueno, tamén hai este ano, digamos que agrandamos un pouco a campaña, e sobre todo con tema dos, das Josefas, Josés, e todo isto que, bueno, que tamén están para ese día, non? Bueno, que non hubese sido festivo, pois limita un pouco tamén, non? Que sí que, sí que é verdad que si o día é festivo anima un pouco máis, pero non, non foi mal, aparte que, bueno, foi, coincideu ca... ca acción que fixemos na Plaza de Galicia, que bueno, a verdade que a xente quedou contentísima, porque bueno, sí que hubo un montón de xente, nos axudou o día, todo foi un pouco añadido a todo isto, moi moi positivo.